Alma mariñeira que vas alá, lá no fin do mundo vas te buscar, que ninguén che leve lonxe do mar, que dentro da terra vas naufragar. Alma mariñeira que vas alá, lá no fin do mundo vas te buscar, que ninguén che leve lonxe do mar, que dentro da terra vas naufragar, que dentro da terra vas naufragar. Co vento en popa e a estrela polar, marcando rumbo para navegar a un lugar mellor, onde podamos chegar a sentir un mesmo corazón co seu latir, unha tripulación de xente que vive na corrente do mesmo mar. Onde as sereas canten cándanos, onde as baleas non vayan varar a unha terra hostil, un barco que non teña capitán, que a noite sempre alume un candil, unha tripulación de xente que vive na corrente do mesmo mar, o canto poder chamar o vento pra navegar, un mastro que sosteña a xente que vive na corrente, a xente que vive na corrente do mesmo mar, co canto poder chamar o vento pra navegar, un mastro que sosteña a xente que vive na corrente, a xente que vive na corrente do mesmo mar, do mesmo mar, do mesmo mar, do mesmo mar. Darai, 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 darai.
Moitísimas grazas, é un placer inmenso abrir este día aquí hoxe tan especial. Eu son Sofía Espiñeira, acompáñame Judith Almeida, Lucía Cortiñas, e nada, queremos cantarvos outra canción máis para todos vos, que fala un pouquiño do amor. Creo que hai moito amor, non? No día de hoxe. E fala de amor, pero fala de vida tamén. E fala de morte, e fala de fortaleza e vulnerabilidade. Imos buscar a maxia que nos trae a erviña de namorar que medra nas nosas costas. Vai para vos e, sobre todo, para Begoña Camaño. Erva de namorar. Un día me tinlle no peto a vida a erva de namorare. Cando se apercibiu do asunto díxome que pra me amare tiña eu que terme un amor profundo pra ela poder namorar. Yeah. Se tivera que escoller refuxio pra fuxir de toda sombra, meteríame entre a erva alta onde medran as papoulas, onde só se pode mirar alto e onde a terra se agocha. Me tinlle no peto a vida a erva de namorare, a erva de namorare, a erva de namorare, a erva de namorare, a erva de namorare. De todo canto medra, dele de todo que chega ao fin. Moitas grazas.
Moitas grazas aos enxebres de San Lázaro, a Xoán, Manuel, Xan e Toño, que acompañaron a entrada coa marcha do antigo Reino de Galicia. E moitas grazas tamén a Sofía Espiñeira, Judith Almeida e Lucía Cortiñas, que interpretaron Unha tripulación e Herba de namorar. Damos entón paso ao inicio da sesión plenaria, extraordinaria, pública da Real Academia Galega para conmemorar o Día das Letras Galegas. Excelentísimo señor presidente da Xunta, prezadas compañeiras e compañeiros da Real Academia Galega, querida Beatriz e demais familia de Begoña Camaño, autoridades, amigas e amigos, abrimos a sesión unha que se vai transmitir en directo a través de academia.gal, vai ser interpretado en linguaxe de signos por David Fernández e Alba Puentes en lingua de signos de Santiago de Compostela. Como saben, este acto vai consistir en 3 alocucións académicas que estarán a cargo das académicas Ana Romaní, Marilar Alexandre e Vitor Freixanes. Despois seguirá unhas breves palabras finais miñas, os agradecementos e ao final remataremos co hino galego. Pidolle á secretaria académica Ana Bullón que dé a lectura a certificación do acordo no que determinou que o Día das Letras Galegas do ano 2026 estaría dedicado a Begoña Camaño. Eu, Ana Isabel Boullón Agrelo, secretaria da Real Academia Galega, certifico que, en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o día 20 de xuño de 2025, se adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas do ano 2026 a Begoña Camaño. E para que así conste, expido esta certificación na cidade da Coruña o 17 de maio de 2026, co visto e prace do presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo. Moitas grazas. Entón, imos dar paso ás intervencións académicas. Ten a palabra agora a académica numeraria Ana Romaní, que dará lectura a unha locución que titulou Incandescencia sonora, a voz de Begoña Camaño. Moitas grazas. Moi bo día. A súa é unha vibración que se fai presente. Non é posíbel asociala cunha ausencia, senón coa reverberación que aínda nos toca. Esa pulsión teima en se facer de novo voz. As leis da física ou da poética poderán explicar este enigma. Un corpo emite unha luminosa reverberación 4.222 días despois de se apagar. 6.079.680 minutos de incandescencia sonora desde a súa desaparición. Acudamos á poética para tentar apreixar a persistencia desa membrana vibrátil dos pregues vocais entre nós. Por exemplo, a poética dun programa de radio. Na luz vermella que se ilumina, a voz observa o mundo. A incandescencia ten esas propiedades, permite unha indagación minuciosa a través do son. Ela, Begoña Camaño, comezara a preguntar moi pronto, foi unha gran lectora de nena, pero é na radio onde atopa o lugar para a interrogación máis exposta ao exterior. Avanza así na súa esculca. Gústame saber, afirma. O saber é nela estímulo. A curiosidade é unha posición de apertura ao mundo, promesa tendida ao exterior, empuxe que move o percorrer incesante do seu pensamento. Un coñecemento situado que se traduce nunha exposición constante á dúbida. Como periodista, sabe que é a pregunta a que xera o movemento, a que procura o motivo e a causa. Coñecer. Avisou, a falta de coñecemento leva á alienación, a falta de liberdade. A pregunta dá corpo, materializa, pon en valor, establece unha conexión, tócame, decátate de que existo, escribiu Roland Barthes, falaba da escoita. Ela fai preguntas e escribe artigos nos que se interroga e nos interroga. Pregunta, por exemplo, é posíbel construir un futuro partindo do esquecemento? A quen pertence o corpo das mulleres? Que é o que entendemos por democracia? Só pan e circo?
Ela rexistra os datos, tira outras lecturas, observa desde outro lugar. Quizáis, á luz da lectura das científicas e pensadoras feministas Karen Barad e Donna Haraway, a de Begoña Camaño sexa unha pescuda na difracción. Non máis do mesmo, non o reflexo do mesmo, senón o que difire, a interferencia, a diferenza que importa. Di Haraway, a difracción é un mapeo das diferencias, non das réplicas. Un patrón de difracción non mapea onde aparecen as diferenzas, senón onde aparecen os efectos das diferenzas. E se a diferenza nos abrazase? Camaño fai preguntas do que nos explica e do que nos ignora. Ese non foi verdade. Se o que conta Homero non foi así. Que pasou en Miranda? De que se lle prohibiu falar a Felipe de Amancia? O coñecemento é unha experiencia física. Descríbeo en Morgana en Esmelle. En Merlín provoca un arroubo próximo á turbación. En Viviana é éxtase e xúbilo ostentoso. Inclinámonos a pensar que na narradora e xornalista tamén, tan propensa ela ao xúbilo e a materialidade dos afectos. Unha experiencia afastada en todo caso desa zoldra fétida que describe na novela. Lembremos, a sabedoría é como a auga, ou flúe enchoupando as terras polas que pasa, ou se fica quieta e estancada, convértese nunha zoldra fétida que só alimenta insectos dañiños e da que flúen nocivas miasmas. Por iso a radio. Fronte á sabedoría maiúscula dunha elite, a democratización da cultura e do coñecemento percorre o inicio da historia da radio. A Radio da Cultura de Begoña Camaño colectiviza o pensamento, escoita a dignidade dos corpos que toca. Dixo ela falando de cultura, é fundamentalmente unha actitude, unha forma de estar no mundo e de querer comprender todo aquilo que nos rodea, e xa que logo a antítese da indiferenza. Aí, na antítese da indiferenza, nesa interrupción da indiferenza, é onde o mundo toma forma. A homoxeneización é indistinción, é xordeira. A cultura da radio débese a ese lugar que interrompe a indiferenza e no que procede outra enunciación. A de Cácamo, a de Camaño, afástase de lugares comuns, propicia a apertura, atende a complexidade, acentúa a diversidade, acentúa o que difire. Nas emisións radiofónicas e nas publicacións percorremos os rastros da súa escritura. Para a radio tamén se escribe, é escritura no ouvido. No actual estrondo de desinformación, sorprende a actualidade do seu discurso sobre as formas estruturais da violencia patriarcal, os discursos belicistas, as agresións armadas, o papel das corporacións e empresas da comunicación, o expolio económico de países empobrecidos, as decisións dos centros de poder mundial, a violencia sistémica, a vulneración de dereitos, a ética, a responsabilidade social, focos todos nos que se detén e que analiza. A narradora explica á xornalista cando afirma: intento facer unha reflexión sobre que é o poder, sobre os límites que ten ese poder, sobre a dialéctica permanente entre o mitos e o logos, é dicir, entre o coñecemento e a gran mentira. É o momento non de cambiar as regras, senón de mudar o xogo, de cambios profundos e estruturais e tamén conceptuais. É o tempo do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade. Que tremor nos percorre esta voz que de novo nos toca. Nítida afirmación nos seus traballos radiofónicos do sentido, do propósito, o coñecemento para saber quen somos e que sociedade queremos ser. Neses rastros percibimos a textura daquel soño no que persistimos aínda. Unha radio para un país, para o futuro da lingua, un xornalismo para a cidadanía, un modelo público de medios de comunicación que nos faga máis sabias, máis libres, afirmou ela. En Morgana en Esmelle, Viviana replica a Merlín: un mundo libre non se construe con mentiras e nunca será dono de seu un pobo sometido á ignorancia.
Como reverbera esta afirmación no programado tumulto de embustes, lolladas, bots e algoritmos que nun scroll infinito, nun irrefreável esvarar táctil teiman na simulación e no engano. A ignorancia somete, priva da soberanía para outras formas de desplazamento, de materializacións do vivir, de concibir a existencia. Por iso, xornalismo e literatura, instrumentos para o coñecemento, son tecla e pulsación no proxecto utópico de Caamaño. Desde ese lugar de intersección que é en realidade a interferencia que suspende a inercia dese continuo escorregar, revisa e avisa das formas da injustiza, as opresións, o poder e os seus abusos, as desigualdades, os privilexios. Apela á cultura. Ten que camiñar, apunta, apegada á ética. Non podes estar calada diante do que pasa. Tes que tomar postura, propor alternativas. Bebe para iso das xenealoxías rebeldes, dos silencios insurrectos, das personaxes secundarias, das prácticas desconformes que buscan cambiar a vida, outro mar. Escribe: navegar na procura de novos mundos, de espazos habitáveis, de sociedades libres e lugares de paz. Esculca ese horizonte moi consciente dos saberes dos que bebe, das memorias das que procede, dos debates nos que se configura o seu pensamento, do tecido de voces no que se inscribe, consciente tamén da teoría precisa que dá solidez ao movimento. O feminismo que vertebra a súa obra e biografía, alén de praxe reivindicativa, debe producir coñecemento, discurso propio, alternativo. Ela mesma activa esa función, di: pretendo, na miña obra, ofrecer vimbios para facer un cesto novo. Nun dos seus primeiros traballos, no que debullaba as marcas do sexismo no ámbito laboral, explicaba que as mulleres, para sobrevivir, vémonos ás veces na obriga de aceitar o xogo e aprender as súas regras. Esta visión moviliza. Non se trata das regras, senón do xogo. Non se trata de se axustar ás formas, de encaixar, de se adaptar. Trátase de impugnar a orde, de contestar o código, de interromper a reproducción do molde. No xornalismo, na literatura, os vimbios para ese cambio. Pasar da obrigada aceptación das regras á transformación do xogo. Lembremos, acabámosla de oír, é o momento non de cambiar as regras, senón de cambiar de xogo. É o momento de cambios profundos, estruturais e conceptuais. Porque Begoña Caamaño, en realidade, o que soñaba era escribir unha crónica. A crónica dun cambio social, dun novo mundo. Ela di: se falamos de desexos, máis ca un libro, gustaba de poder escribir a crónica dun cambio social universal, narrar o inicio dun novo mundo, sen fames nin guerras, onde todas as diferenzas fosen non só aceptadas, senón queridas e valoradas, e no que a desaparición dunha lingua provocase, di, un estarrecemento global. Aínda é posível escoitar, distinguir nas arestas da inflación de signos que nos abafa os trazos dun xesto rotundo. Na desesperanza, compre a tentativa, interromper a indiferenza, interferir no estrondo, afirmar a potencia do xesto. E acaso percibamos nela a densidade da vida no gozo, o disruptivo discurso da alegría. Hai tempo que algunhas pensadoras feministas beben de Spinoza do concepto de alegría que para o filósofo implicaría o aumento da potencia dun corpo para afectar e ser afectado, ser quen de sentir ou facer algo novo. A potencia do novo que pode xurdir. Non se trata dun optimismo que surfea na evitación da profundidade da onda, non se trata da risa sen resonancia de tórax. Escribe Begoña Caamaño nun dos seus textos: perdimos tamén a nosa ingenuidade, a nosa fe nas conquistas absolutas e inmutáveis, mais non mataron a esperanza. Teñamos, pois, a ilusión e a sabedoría de nos deixar levar por esa paixón vibrante, a insurrección alegre do feminismo, a alegría relacional da que falou a pensadora Rosy Braidotti, porque é posíbel facelo de outra maneira, e se é posíbel, hai que tentalo. Pregúntase Xoana Torres:
que sería do sentido da vida se nos detivésemos? E como se dun diálogo se tratase, escribe Begoña Camaño, porque infinitos son os mares que sucaremos e maravillosas as paisaxes que descubriremos. Navegar co feminismo porque é fermoso, porque é preciso. E unha ave máxica sobrevoa agora o patio de butacas, cruza o aire, trae outra mensaxe de Xoana entre as plumas, a que non se arrisca, nunca descubrirá o que sería capaz de facer. As ondas irrigan tránsitos, activan movementos sinápticos. Ese estado celular de incesante excitación gravita na sonora incandescencia que nos acompaña. A dun corpo que emite unha luminosa reverberación 4.222 días despois de se apagar. Escribe Penélope a Circe: grazas, señora, por me devolver o mar. Escribimos nós: grazas, señora Begoña Camaño, por nos devolver o sentido da navegación. Ola, benvidas, benvidos. O Expreso... Ola, benvidas, benvidos. O Expreso de Medianoite en Z hoxe en Nova Andaina, na que procuraremos percorrer as cartografías da cultura galega, as paisaxes que debuxan o pensamento, a investigación e a creación. Nada nos ha seralleo nin nada ficará fora das nosas rutas, na procura das ferramentas do coñecemento para saber quen somos e que sociedade queremos ser. Acabamos de ver un pequeno tráiler da serie documental Begoña Camaño, Navegar no Prócer Azul, da Real Academia Galega, dirixido por Alba e Damián Varela. Como vostedes saben, neste 2026, a Academia reforzou a aposta polo audiovisual que comezou en 2021 para chegar a figura e obra das letras galegas a un público máis amplo. E tras 5 tempadas de series documentais web, dende as letras galegas dedicadas a Xela Arias, desta volta producimos unha única peza de 56 minutos. Begoña Camaño, Navegar no Prócer Azul, dirixida por Damián Varela e Alba López, profunda no diálogo entre o rigor documental e as artes escénicas, nesta ocasión con diversas dramatizacións de fragmentos das novelas de Begoña Camaño. O documental pode verse na nosa páxina web e YouTube, así como na plataforma da Galega. De seguida, a académica numeraria Marilá Aleixandre ten a palabra e dará lectura a un texto que chamou Zurcindo co fío violeta, linguas cortadas. Bo día. Nas dúas novelas que escribiu Begoña Camaño, en Circe o Pracer do Azul e en Morgana en Esmelle, levou a cabo un exercicio de reescritura de mitos desde unha óptica persoal e desde unha óptica feminista. Era unha historia escrita por unha escritora madura que quería facer literatura. O legado fundamental de Bego, para min, é o pensamento consciente e a vida coherente. O sortilexo, a maxia de posicionarse no lugar correcto das cousas. A idea potentísima de que temos a capacidade de escribir a nosa propia historia. Que diría Bego da ruptura agora do feminismo galego? Que diría Bego pois o que está acontecendo non a nivel internacional? Nesta situación hai que ser moi conscientes de que debemos pensar o que imos publicar. Esas redes sociales van a seguir aí, entonces aí a clave para min é a educación. Lo de segundo de bachillerato. Lede como se alguén os estivera falando. Tamén é certo que non podemos desistir da loita e do activismo. Sabía descifrar moi ben o mundo e o que nos rodea, non?
Teño escoitado comentarios do tipo, pois escribín cando tiña algo que escribir. Historias que poden ocorrer no día a día, libros de xente que admiro. Libros de fantasía que che producen intriga, con moito suspense. Mirando todo con detalle, está todo conectado. E cando defendía algo, defendía con verdadeira vehemencia. Agora sí. Desculpen o erro de que desde aquí non vemos o que está saindo na pantalla, coidei que xa saíra. Disculpen o erro, disculpa Marilar, tes agora a palabra. Zurcindo con fío violeta, linguas cortadas. Abrir en canal mitos, relatos, as historias que nos foron contadas, Begoña. Tirarlles as entrañas, arrincar os símbolos inscritos na pel. Ás veces é preciso esfolar. Por medio da costura, gandusar de novo membros, pel. Atender as cicatrices, levalas orgullosamente á vista. Desescribir vai máis ao fondo que reescribir, sabendo que non entenderán o desafío o símbolo impreso no imaginario social, a revelación dos pés de barro das figuras míticas. Desescribir e máis narrar o que non foi narrado, escavar vidas que non interesaron a ninguén, as das persoas, as das mulleres, as que o poder convenceu de que as súas vidas, as súas palabras, as súas voces carecían de importancia. Begoña Camaño, a narradora feminista, vai zurcindo con fío violeta linguas cortadas. Linguas que nos mitos son cortadas físicamente, no que constitúe unha castración simbólica. No relato artúrico do Mabinogion, O soño de Maxim Bledig, os invasores cortan as linguas das mulleres, non fose a súa linguaxe se mesturar coa deles. No mito grego, logo de violar a Filomela, Tereo cortalle a lingua. A violencia é ás veces física, cortar, esgazar. Outras veces é violencia simbólica, discursiva. Sen seren cortadas, as linguas das mulleres foron reducidas ao silencio, cosel as bocas. O silencio forzado tamén deixa cicatrices que é necesario desbridar. Compre atender as cicatrices, Begoña, levalas á vista. As voces das mulleres foron borradas dos relatos, dos mitos. No primeiro canto da Odisea, Telémaco, un adolescente máis un adolescente varón, manda calar a nai. Nai, volve xa ao teu cuarto, ocúpate dos labores que che son propios, o tear e o fuso. De falar, coidarémonos os homes, principalmente eu. Borradas as linguas, as voces, a tinta. Precisamos abrir os mitos en canal, tirarlles as entrañas. Iso emprende bisturí e tesoiras na man, Begoña Camaño. Na realidade histórica, non son os mitos, aínda sen cortalas, reducíronse as linguas ao silencio. Nos séculos XVI e XVII, en Escocia, en Inglaterra, en Alemanha, as mulleres indómitas que usaban a súa lingua para falar en público, para levar a contraria, eran torturadas, colocándolles unha buceira de ferro cunha peza que oprimía e fería a lingua, as scolds bridles, bridas das lerchas, para embridalas, o que alude Shakespeare na doma da arpía, pois ese é o significado de shrew, rectificando diminutivos adozantes. Un castigo que ten marca de xénero. Non hai nada equivalente para os homes. Nas historias que nos foron contadas, as linguas das mulleres, Morgana e Xenebra, Circe e Penélope, non conversan entre sí. A inimizade,
O antagonismo imaginado cortou os vínculos, apreixou as linguas coa súa buceira de ferro. Negouse mesmo ser posíbel a amizade entre mulleres, se escoitaren unhas a outras. Begoña Camaño tece a complicidade entre as mulleres míticas a través da costura, zurcindo as cicatrices cos fíos violeta do feminismo, a literatura como forma de resistir ás violencias. En Esmelle, Morgana e Xenebra descosen xuntas con pequenas tesoiras o bordado no que tantos anos empeñara a Xenebra. Descóseno por ser a imposición doutros, de mágoas alleas, as de Tristán e Isolda. Descosen por completo para que Xenebra, ao desfacer os remorsos co bordado, liberada, poida abordar a súa historia, súa propia, malia ser triste. A ardente noite de amor con Lancelote. Coa complicidade de Morgana, Xenebra recoñece as feridas. Agora levará con orgullo as cicatrices á vista. Begoña descose coas tesoiras da súa escrita os mitos, os relatos contados. Coser, tecer, foron sempre ferramentas para as mulleres contaren as súas propias historias. Privada da lingua, Filomela tece a súa violación con fío púrpura sobre o liño, facéndolle chegar a denuncia á irmá. Nos cárceres franquistas, as presas comunistas, como Manolita del Arco, que penou nelas 19 anos, inventaron un código secreto para se comunicaren, entre elas e co exterior, por medio dos seus cadernos de costura e calceta, os cadernos de labores. Zurcir, corcoser, sabémolo as mulleres, é unha arte máis difícil que o bordado. Non é remendar, é imitar o tecido onde está gastado ou rachado. Begoña Camaño apropiase dos mitos gregos e artúricos e vai zurcindo nos lugares en branco, na tea rachada da que desapareceran as mulleres, as súas voces, as súas historias. Penélope contalle a Circe o que nunca confesou a ninguén, ni siquiera a si mesma, como Ulises a violou na noite de bodas e nas moitas que seguiron entrando nela non como amante, senón como conquistador. Queimoume, esgazoume, rompeume. Os seus desexos non se cifran no regreso de Ulises, que nunca amou. Ao contrario, os 11 anos en Ulises foron para ela un agasallo dos deuses. A súa ausencia, confésalle a Circe, devolveu a paz ás miñas noites. Nestes 11 anos, di Begoña, Penélope recuperara, senón o control dos seus días, si o das súas noites, e, sobre todo, recobrara o dominio do seu corpo, volver a ser dona da súa intimidade. As linguas de Circe e Penélope, cortadas entre sí, son cosidas por Begoña. Falan a través das cartas e nelas confésanse segredos que nunca contaran a ninguén. As cartas, nunha artesanía que lembra os bordados, viaxan de illa a illa, voan de Ea a Ítaca e de Ítaca a Ea no interior de plumas verdes entretecidas nas negras dun corvo mariño. É a cor verde esmeralda dos reflexos da súa plumaxe. É a cor dos ollos da ave, como sabemos as que baixamos nalgún intre o buraco do inferno en Ons onde aniñan. Penélope e Circe falan por medio da escrita, poderían falar a través do tear no que ambas se empeñan. Tal vez compartisen saberes coas redeiras de Fisterra, Carnota ou Portosín, en Cascar, arma las redes. Tecendo presenta Homero a Circe na Odisea, malia no imaginario pesar máis a figura da meiga destra en Apócemas. Circe labraba no tear un grande pano divinal, sutil e espléndido como adoitan ser os labores das deusas. Así fala Homero de Circe, mais de entretecer, tecer e destecer, con todo e ser mortal, ninguén sabe máis que Penélope. Un día tras outro,
a boca da noite, desfai notear o sudario de Laertes, unha tea que, malia ser leve, ten o poder de suspender o curso do tempo, volvendo cada día ao inicio. O liño ten forza para deter o ferro dos insaciáveis pretendentes. O acto de tecer, propio das mulleres, é máis poderoso que as grandes lanzas e arcos cos que están armados. Sendo os 108 pretendentes arrogantes e cobizosos, Begoña mostra tamén os pés de barro das figuras míticas, como Merlín de Morgana Esmelle, Ulises ama só a patria. Britania para Merlín, Ítaca para Ulises. A narrativa de Camaño cuestiona o modo en que o amor á patria pode ser unha excusa para a traizón ou o abandono. Traizón aos ideais. Merlín, en nome dun amor sublime a Britania, sacrifica a un pobo mantido na ignorancia, tal vez sometido a unha tiranía. Ao final, o meigo recoñece o fracaso da súa vida. Enganou os demais, enganouse a si mesmo. Ulises, perseguindo a vitoria nas batallas, ocúpase moi pouco do que non sexa el mesmo e a súa illa ou as súas guerras. A épica fixo crer que as guerras, medidas en cadáveres de adversarios, eran máis importantes que as vidas dos habitantes de Ítaca ou Britania. Ao contrario, a Penélope de Begoña Camaño ocúpase das viúvas dos mariñeiros de Ítaca mortos na viaxe de regreso de Troia. Promulgan unha lei para que non lles sexan arrebatadas as terras dos seus maridos, como era o costume, e para que só casasen de novo se era por propia vontade. Na lingua que falaban Penélope, Circe e Ulises, o grego, na lingua de Homero, a palabra empregada para o tear e para o mastro das naves é a mesma, istós, de erguer. Daquela, o órgano que se enrodelaba a urda era un pau vertical. Fascinante identidade que debo ao poeta e traductor Juan Manuel Macías. Penélope ergue o tear na defensa do seu corpo e da illa, da terra que fixo súa, convérteo nun mastro para navegar tantos anos de ausencia de Ulises, para suspender o tempo. A través da correspondencia, Penélope descobre o prazer do azul, a existencia de outra illa distinta de Ítaca, onde as mulleres son libres. Ao final da novela, Begoña Camaño lembra que Telégono, despois de matar a Ulises, o seu pai, casa con ela levando a Ea. Tal vez nesa illa poida gozar da súa sexualidade, do prazer do espírito e do corpo, ser dona de si mesma. Algo semellante ao paraíso pode estar nas pequenas illas, Ea, Avalon, a mesma Ítaca, Ons, Arousa, as Lobeiras. Begoña Camaño traballou con fío violeta no tear e no mastro. No tear, cruzando a trama dunha lingua primorosa na urda da novela. No mastro, levou desempenadas as velas da rebeldía, da defensa da liberdade, da denuncia das injustizas, as velas da oposición ás guerras. Levantou a voz por Palestina, polo compromiso coa lingua galega, co feminismo, coa ledicia e coa vida, dixen. Acaba de facer referencia a nosa compañeira Redeiras e a rede o espazo onde acabamos de estrear o noso primeiro vídeo podcast Colchas de Voces, no que novos rostros da nosa cultura conversan sobre temas que preocuparon e preocupan a Begoña Camaño. Coa allada posta tamén, de maneira especial, na mocidade, estamos, ademais, a explorar o potencial dos reels, cunha linguaxe desenfadada e contando cos colaboración
de creadoras e creadores de contidos, puxemos en marcha a serie de mini-vídeos E o tempo de Begoña Camaño con Alba Mancebo como conductora. As propostas continuarán, alén deste 17 de maio, ao longo de todo o ano Begoña Camaño, porque afundar na súa obra e o seu pensamento trascende os días deste mes que marca o comezo. A estas alturas do conto supoño que xa sabes que no Día das Letras Galegas 2026 celebramos a Begoña Caamaño. Xornalista e escritora nada en Vigo o 14 de outubro de 1964, exerceu en distintos medios e colaborou nunha morea de revistas e publicacións, sempre cunha mirada activista e feminista. Ao longo destes meses imos pasar por aquí eu e outras moitas creadoras e creadores de contido para que saibas máis de Begoña Caamaño e tamén todo o que hai detrás das letras galegas. Vimos poñercho doado, pezas curtas, conversa e moito que pensar. Eso que contou Homero non foi verdade. Como que Morgana era a mala do conto? Premio na ligazón da Real Academia Galega e sigue navegando con nós. Para rematarmos aquí en intervencións académicas, ten a palabra o académico de número e expresidente Víctor Freixanes, que titulou a súa intervención Begoña Xerezade. Grazas, señor presidente. As miñas compañeiras glosaron aspectos diferentes da personalidade e da obra de Begoña Caamaño. Para non repetir moitas das cousas que se dixeron, farei a miña intervención dende a miña condición e a miña experiencia como editor, como responsable no seu día da editorial Galaxia, onde Begoña Caamaño publicou as súas novelas, e como codirector da revista Grial, onde publicamos tamén 2 textos literarios, na miña opinión, importantes e menos coñecidos da autora. Titulei efectivamente a miña intervención Begoña Xerezade. Coñecín a Begoña Caamaño nos seus primeiros anos, cando facía prácticas en Radio Popular de Vigo. Axiña se incorporaría ao equipo de redacción. Era un tempo especial nos primeiros anos 80, no que a emisora abría as portas á utilización do idioma galego non só na programación cultural, senón tamén no ocio e nos informativos. Alí estaban Xosé María García Palmeiro, María Xosé Porteiro, que Camerino, Isabel Quintairo, Xerardo Rodríguez. Cito de memoria algúns dos implicados na batalla da lingua nunha emisora de radio privada antes da creación dos medios públicos, a Compañía de Radio e Televisión de Galicia. O feito de dedicar o Día das Letras Galegas a unha persoa tan próxima a nós condiciona a súa significación, pois impídenos manter a distancia temporal que de primeiras parece garantir a obxectividade, mais tamén nos aproxima a súa obra, a súa personalidade, compartimos o seu tempo e as súas circunstancias. Entendemos os contextos doutra maneira. Begoña Caamaño ponnos diante dun tempo próximo no que se producen cambios moi profundos na realidade social de Galicia. A importancia hexemónica das cidades, por exemplo, o desprazamento da cultura e o mundo rural, os movementos migratorios internos, a xeración dos avós que se vai extinguindo, as novas formas de comunicación social e de consumo, novas modas, novas tecnoloxías, novos usos que transformaron moi profundamente, repito, a nosa realidade, ben diferente da dos que tradicionalmente podemos denominar os clásicos das letras. Begoña Caamaño era unha rapaciña expelida do barrio vigués do Calvario, criada na memoria duns avós, xente humilde que viñan do rural, mais instalados nun universo de profundos cambios que anunciaban unha Galicia nova, complexa, condicionada polo crecemento industrial, que importa masivamente man de obra das aldeas, familias enteiras. O barrio de Colla, por exemplo, que Begoña se incorpora na adolescencia, é unha mostra desa nova realidade, un salto cualitativo na formación da autora
que deixa os xogos da infancia e descobre, entre outras cousas, o conflito social, as desigualdades de clase, mundos diferentes, moitas veces cheos de contradicións, entre outras a contradición da nosa lingua, o que a leva primeiro a estudar magisterio, porque era o máis próximo que tiña, e despois ao xornalismo. O xornalismo é a primeira vía de descoberta que lle interesa para entender a realidade, o coñecemento do mundo que lle vai tocar vivir, a ela e a súa xeración. Nese tempo foi cando eu coñecín a Begoña Caamaño, unha rapaza de 19 anos que se incorpora á redacción da emisora e era, ademais, unha bomba de enerxía e de alegría. Todos os compañeiros e compañeiras a recordan así. Un dos praceres do oficio da edición, mesmo poderíamos decir que un dos nosos privilexios, é a descoberta de novas voces, novos textos que abran regos, propostas que nos sorprendan e poidamos admirar. O editor é sempre o primeiro lector que fala, e o diálogo entre as partes, entre o editor e o autor ou a autora, neste caso, é sempre un territorio libre, un lugar onde cada parte propón e aprende da outra, cun obxectivo común, lograr a eficacia do texto, e lograr que ese texto, como produto final, chegue ás audiencias coa maior calidade e a mellor forza posible. Unha tarde recibín unha chamada telefónica de Begoña anunciándome un orixinal. Con certa inseguridade, mesmo ca fragilidade da primeiriza, apoiándose na nosa relación de vello. A ver que che parece, díxome. Nestas ocasións, un xente a vertixe dos compromisos persoais que ás veces son difíciles de xestionar cando anda a amizade por medio, mas cando empecé a ler o mecanoscrito de Circe ou o pracer do azul, xa non puiden deixalo. Ben me lembro que era un sábado, lino dunha vez. Non respirei ata chegar o domingo. O texto era magnífico, escrito cunha madurez estilística que lle daba unha forza especial. A lingua galega alentaba dunha maneira distinta, evocadora das páxinas clásicas, lixeiramente arcaicas do autor da Odisea. Os recursos eran sorprendentes. Un dos segredos da narrativa é a verosimilitude, a complicidade que se establece entre o autor ou autora e o lector ou lectora, esa especie de pacto entre as partes que fai que cando lemos fiquemos capturados pola historia que se nos conta, a marxe do realismo, a marxe de que sexa verdade ou non. A forza está no pacto, na aceptación de ambas as dúas partes de que o que se nos conta é así. A historia de Circe e Penélope era así, na ollada que nos propoñía Begoña Caamaño. O corvo mariño que leva e trae as mensaxes entre as dúas mulleres na lógica interna do discurso é dunha verosimilitude absoluta, igual que a fraga de Esmelle no relato de Morgana. Obras as dúas de madurez, construídas dende a sabedoría dunha escritora que leva moitas horas, moitos anos, formándose, preparándose para aquel momento. A lingua ventureira dos avós, a lingua do Calvario, seguramente acastrapada e confusa como a das cidades que van medrando nesta época, aparece agora traballada, estudada, consciente da súa significación e do seu valor, ao servizo do relato que nos conta. O idioma é moito máis que un idioma, escribiu Begoña nunha ocasión, e citámolo aquí. O idioma é unha forma de narrar o universo. A lingua é a pasta primeira da literatura, onde se fundamenta a verosimilitude da historia que se nos propón. Dixen outras veces en outros lugares, e vou non repetir agora. A cultura de Occidente sostense sobre tres piares, tres esteos que constitúen unha trepia fundacional. A cultura clásica, grega e latina, con base homérica, fundamentalmente, a cultura que no seu día se denominou materia de Bretaña,
pero que podería ir máis alá ata as sagas xermánicas e os mitos carolinxios dos que tanto gustaba Cunqueiro e que tanta tradición teñen entre nós. E o terceiro Esteo, os mitos xudeocristiáns, persas, árabes e mesopotámicos, empezando pola Biblia e as historias maravillosas das 1001 noites. Sobre estes tres piares sostense o edificio da cultura occidental. No fondo todo está aí, os grandes amores, as grandes traizóns, a culpa, o fracaso, a vitoria e a derrota, a ambición e os desenganos, os soños imposibles, as utopías, as promesas que nos condicionan a vida, o ceo e o inferno, todo está escrito, narrado, documentado dende hai séculas, dende a memoria dos tempos, poderíamos dicir. O que veu despois, o que sigue agora, son variantes sobre aqueles temas. Os mitos son os grandes depositarios desa memoria. Nos mitos vive agochada a memoria do que somos. Cita moito Begoña a Álvaro Cunqueiro, un dos nosos grandes visitadores de mitos. Dicía Cunqueiro que os mitos están vivos e temos o dereito de facelos nosos. O dereito é case diría que a obriga. Cada xeración, cada tempo histórico debe visitalos e mesmo reescribilos, como visitamos e reescribimos os clásicos, alimentándonos deles, aínda que ás veces pareza que os negamos. Circe, o pracer do azul, é o mundo homérico, narrado dende o outro lado da historia que nos contaron sempre, dende o outro lado da fronteira. O poeta Robert Graves escribiu varios ensaios e algunha novela sobre a deusa branca, a deusa lunar, dicía, fronte ao deus solar do patriarcado. Houve un tempo en que as cousas e cadra eran doutra maneira. A deusa branca desprazada pola chegada da cultura euroasiática dos aqueos e os señores nómades das chairas, que arrombaron os fallados a cultura matriarcal do Mediterráneo, onde sobrevivían as Penélopes, as Circes, as Calipsos, as náusicas, raíñas e señoras dun mundo diferente. Como diferente é o que nos propón a nosa autora dende a selva de Esmelle cando vai visitar o señor Merlín para, en certa maneira, render ou axustar contas, vellas culpas. Begoña Caamaño coñecía a obra de Graves, aínda que a súa visión sexa máis propia, máis orixinal, marcada pola ollada transgresora do feminismo contemporáneo que revisa a historia. Materia de debate esta para as novas xeracións, tamén na escola, por suposto. Os textos de Begoña Caamaño teñen no ámbito docente, ademais de valor literario, un alto valor político, obxectivo. Unha obra breve, a de Begoña Caamaño, pero intensa, extraordinariamente orixinal no ámbito da nosa literatura. Mágoa que non puidese rematar o seu proxecto narrativo que cerraba a triloxía. Eu propoñíalle Judith, visitando o relato bíblico, mas ela tiña claro que o que a súa personaxe desta vez sería Xerezade. A Xerezade das 1000 historias, a forza e o poder da palabra, que é quen de tecer unha rede salvadora. Eu non son propiamente escritora, confesou nunha ocasión. Apenas comezo a ser unha contadora de historias, historias que permiten narrar algo máis verdadeiro que a verdade. Pois Begoña Xerezade, tecedora de historia, que, como algunha outra vez recoñeceu, Cegadra tamén pode axudar a cambiar o mundo. Este mundo que non nos gusta e que acaso merece outra oportunidade. Moitas gracias. Moitas grazas. O seu compañeiro Víctor Freixanes fixo na súa locución mención
de Álvaro Cunqueiro, unha cita que aparece no libro que vostedes recibiron como agasallo neste acto. Esa mesma cita vou apoiar eu nela para comezar. Non? A cita de Álvaro Cunqueiro di: eu creo nos mitos e sei que posúen aínda enerxía reveladora. Non hai nada que teña maior actualidade que os mitos. Son sempre noticia de última hora. E así é. Os mitos e as lendas non son argalladas tecidas de supersticións, de miraxes e quimeras, senón narracións que codifican na gramática da fantasía os ideais e os valores dos povos. Relatos que transmiten unha sabedoría ancestral, atesourada en fábulas protagonizadas por personaxes que confrontan conflitos, dilemas e contradicións que se atopan no cerne mesmo da experiencia humana. Os mitos son imperecedoiros, pois nunca perden a capacidade para interpelarnos. É por iso que Begoña Camaño acertou ao recorrer a Odisea e a historia do mago Merlín para engaiolarnos. Fixo cun afán subversivo, a tornar o foco de Ulises e poñelo en Circe e Penélope e leválo de Merlín cara a Morgana e Viviana. Ao revirar esas lendas en feminino, a narradora evidenciou ata que punto o noso imaginario colectivo reflicte e ao mesmo tempo reforza a condición subalterna das mulleres na vida real. E lonxe do maniqueísmo, do tópico ou dun didactismo groseiro, faino cunha intelixencia, cunha fondura e unha delicadeza maxistrais. Invertendo o espello da ficción e labrando literatura da grande, regalounos dúas fermosísimas novelas que se revelan contra o mito e nos revelan as súas sombras, ao mesmo tempo que enriquecen o tesouro das nosas letras. Beizón pois a Begoña Camaño por estes maravillosos agasallos. As miñas compañeiras e o meu compañeiro acaban de glosar moi acaidamente a súa figura e a súa obra, por tanto non vou repetir aquí conceptos que elas e el expresaron admirablemente. O ano en curso, por mor do acordo do Parlamento de Galicia, estamos tamén celebrando a figura de Ramón Otero Pedrallo. Permítanme evocar brevemente o seu perfil, lembrando unhas palabras que pronunciou no Parlamento Español durante o debate do artigo 4º da Constitución da Segunda República, que trataba precisamente da oficialidade das linguas. Naquela ocasión, como vostedes saben, ele era diputado, o ilustre intelectual e galeguista insigne deixou dito: a lingua galega nosa, falada pola maioría do noso povo, é a única garantía e o único vehículo que temos para que o día de mañá o mozo espírito galego, que está soterrado baixo unha morea de camadas de incomprensión, poida acordar. Aceptamos cos brazos abertos o castelán, mas sen ningún sentimento de hostilidade, propugnamos que a nosa lingua, en colaboración con todas as outras linguas de cultura moderna e universal, sexa considerada a par da nobre lingua castelá, non pola súa antigüidade nin pola súa beleza que as teñen, senón pola esperanza que nos inspira cara ao futuro. A esperanza que nos inspira cara ao futuro, dixo o señor de Trasalba en 1931. E que diríamos hoxe, case un século despois? Fai hoxe 2 anos, na celebración do Día das Letras Galegas de 2024, o daquela presidente da Real Academia Galega, Vítor Freixanes, fixo un chamamento calorosamente acollido a favor dun pacto político e social pola lingua galega. Poucos meses máis tarde publicábanse os datos da enquisa sobre o idioma realizada polo Instituto Galego de Estatística. Aquelas cifras estarrecedoras denunciaban na súa severa elocuencia a aceleración do proceso de destrucción do idioma propio do país. Unha tendencia que xa hai máis de 50 anos denunciou Xesús Alonso Montero, o mestre que hai pouco nos decidiu, en frase que el mesmo usaba, ir dormir fora, e que agora tanto botamos en falta. E que está unha tendencia que está atingindo niveis críticos, tanto polo descenso do número dos seus falantes, canto pola mingua na competencia para falalo e escribilo, especialmente acusados entre a poboación máis nova. Moita xente pregúntase: o noso idioma está sentenciado? Quedará entelado eternamente o xeito de Merlín nunha gaiola de cristal?
Rotundamente non. Abundan os signos de que a cidadanía é cada vez máis consciente tanto da gravidade da situación canto da urxencia de adoptarmos remedios eficaces para superala. Destacan polo seu impacto as iniciativas que se levan desenvolvido en ámbitos como o ensino, o deporte, a publicidade, os medios de comunicación ou a empresa, mentres que a ninguén se lle escapa, o propio presidente da Xunta fixo mención antes a isto, as altas cotas de popularidade da produción musical en lingua galega entre a xente nova. Sí, son millentas persoas, asociacións, institucións, empresas e colectivos de diverso tipo que están preguntándose que podo facer eu ou que podemos facer nós para salvar o galego. Velaí temos, pois, sólidos motivos para confiar na atitude da sociedade cara ao galego, máis positiva e máis proactiva que nunca. Porén, a implicación das xentes non abonda para tornar o declive do noso idioma. A súa normalización alenta no compromiso cidadán, pero para atinxir un pulo decisivo require un imprescindible impulso político. Existen fórmulas eficaces para reverter o seu devalar sen mancar sentimentos nin coutar liberdades. Propostas máis ou menos elaboradas, máis ou menos abranxentes, non faltan. Moitas poden colleitarse no dossier Un país coa súa lingua, artellado polo Foro Participativo do Consello da Cultura Galega. Outras poden atoparse no protocolo Lingua Vital Xa, impulsado pola plataforma Queremos Galego. E con certeza, a actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, promovida pola Xunta de Galicia, alumeará un inventario de propostas valiosas. Aínda así, precisamos novas ideas, pero, sobre todo, o máis importante é que as propostas e as ideas non queden lucindo no papel. Poderemos, entre todos e todas, atopar o fío da Ariadna que permite ao galego escapulirse por fin do laberinto do Minotauro. Ou seguirá preixado o xeito de Penélope, na angueira estéril, de desteceren uns pola noite o que teceron outros polo día. Para superar os desafíos que confrontamos, contamos coa inspiración de figuras como a que hoxe é obxecto da nosa homenaxe. Como se lembrou aquí, Begoña Camaño foi unha rapaza castelanfalante de Vigo que, por puro amor ao país, se converteu en neofalante e desenvolveu a súa carreira profesional na nosa lingua. Para coroar o esforzo, aquela xornalista honesta e rebelde empeñou todo o seu talento en arborar unha obra literaria que tamén escintila pola súa prodigiosa calidade lingüística. Compromiso, activismo, alegría, agarimo, iso precisa o noso idioma. Miñas donas e meus señores, o galego non pode seguir aferrollado no leito de Procusto das liortas partidistas, con uns pretendendo cortarlle as pernas, mentres outros teiman en estricarllas. Por riba dos intereses de parte, como veu facendo ata agora nos seus 120 anos de historia, que cumpriremos dentro de 3 meses, a Real Academia Galega compromete todo o seu empeño, todo o seu saber e a súa mellor vontade en procurar a unión dos bos e xenerosos a prol dese tesouro que é a lingua de noso. E permítaseme a chiscadela, se para conseguilo precisásemos dos sortilexios da feiticeira Circe, os esconxuros da meiga Morgana ou os ensalmos do mesmísimo mago Merlín, pregaremoslle a Begoña Camaño que os convoque no noso auxilio. O engado do noso idioma, máxicamente novo, eternamente bello, encantou a cidade que hoxe nos acolle. Compostela ofrece un exemplo edificante de lealdade á lingua galega, ilustrado no seu uso corrente en todos os ámbitos públicos e privados, formais e informais. En Compostela, o galego vive e alenta no día a día das oficinas e das empresas, no trafego das tendas e das rúas, no rebulicio das aulas e das festas. A capital de Galicia é tamén orgullosa capital da lingua galega. Parabéns aos seus veciños e veciñas, ás súas institucións e a todo o seu vizoso tecido cívico. E obrigados, señora alcaldesa, pola súa hospitalidade. Rematamos, pois, coa man tendida a nosa leal colaboración, cun efusivo chamamento ao compromiso da cidadanía e cunha solemne exhortación ao presidente da Xunta, a quen agradecemos vivamente a súa presenza que nos honra,
para que impulse o diálogo político e social en prol do idioma que define a nazón de Breogán, esa que invocamos no himno que cantaremos ao final deste acto. Mais antes de dar cabo ao mesmo, teño que expresar os debidos cumprimentos e os obrigados agradecementos. Evidentemente, comezo reiterando a agradecemento pola presenza do presidente da Xunta de Galicia, que nos acompaña un ano máis nesta sesión extraordinaria pública da Real Academia Galega. Moitas grazas, señor Afonso Rueda. E, por suposto, o noso recoñecemento e afecto para a familia de Begoña Camaño, nomeadamente da súa irmá Beatriz, coa que estamos percorrendo moitos actos estas semanas, que estamos compartindo moitos momentos de lembranza e de auténtica emoción, que espero que seguirán no tempo. Agradezo tamén a presenza do presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices, do delegado do Goberno, Pedro Blanco Lobeiras, e do subdelegado na Coruña, Julio Amalde, da Fiscala Superior de Galicia, Carme Eiró, do Conselleiro de Cultura, Xosé López Campos, do Secretario Xeral da Lingua, Valentín García Gómez, do Director Xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, da Delegada Territorial, Belén do Campo, dos representantes dos grupos parlamentarios, Alberto Pazos, do Partido Popular de Galicia, Mercedes Queixas, do Bloque Nacionalista Galego, e Xasón Ramón Besteiro, do Partido Socialista de Galicia, e dos deputados Patricia Iglesias, Carme Pumar e Rubén Lorenzo, dos representantes dos grupos municipais de Concello de Santiago, María Rozas, Miriam Louzao, Borxa Berea, María Baleato, Marta Val e Mercedes Rosón, da reitora da Universidade de Santiago de Compostela, María Rosa Cruxeiras, a quen aproveitamos para felicitar pola súa recente elección, das vicerreitoras Cristina Anaya Ribeiro e Susana Reboreda das Universidades da Coruña e Vigo, respectivamente, do presidente da Real Academia Galega de Belas Artes, Manuel Quintana Martelo, do deputado de Xuventude e Cultura da Deputación de Pontevedra, Jorge Cubela, e para rematar, obviamente, quero expresar un especial agradecemento ao Concello de Santiago de Compostela, a súa alcaldesa Goretti San Martín, a quen, pouco despois de anunciarse que Begoña Camaño sería a persoa dedicataria das Letras Galegas de 2026, se ofreceu rapidamente para acoller esta sesión académica en Santiago de Compostela. Grazas, amiga Goretti. Este agradecemento fago extensivo aos membros da corporación e, por suposto, ao persoal técnico que nos brindou a súa inestimable axuda para a organización deste acto. E, neste momento, levántase a sesión plenaria que rematará coa interpretación do himno galego. Moitas grazas.
que din os rumorosos na costa verdecente, o raio transparente do plácido luar, que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado monótono fungar do teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso clan, non desa esquecemento da inxuria o rudo encono, esperta do teu sono, fogar de Breogán. Os voces xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso ronco son, mais os ignorantes e feridos e duros, imbéciles escuros, non nos entenden, non. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Mais onde quer xigante a nosa voz resoa, a redención da
miradilla para arriba, por favor. Vamos todos aquí.